Tras unha concentración previa ás portas do Concello, os representantes da AMPA do grupo asistiron ao pleno de Ribeira no que se debatía unha moción cidadá sobre os recortes educativos sufridos polo centro. O presidente da AMPA, Unai González, foi o encargado de defendela, cualificando de inxusta e ilegal a perda dun titor para terceiro B, que obriga a que estes nenos de 7 e 8 anos sexan atendidos por ata 8 mestres distintos en un profesor de referencia. Unha situación injusta, indignante e ilegal, que, entre outras problemáticas, a falta dun titor de educación primaria que se faga cargo do curso de terceiro B. Un grupo de 23 nenos e nenas de 7 e 8 anos, algúns deles con necesidades educativas especiais moi graves. A falta dun titora de referencia é un caso gravísimo de merma na calidade do ensino público. Un recorte máis da Xunta de Galicia que programa os recursos en función de números e non en función das necesidades reais, das causísticas e das características diversas dos centros educativos. As demandas da AMPA contaron co respaldo unánime da corporación que se comprometeu a buscar solucións e instar a Xunta a dotar o colexio do persoal necesario para garantir a calidade do ensino. Me van a falar de ratios, me van a decir números, me van a contar que está completo, pero a min, sinceramente, con todo o respeto do mundo, os números me importan pouco, a min importan os nenos. Entonces, é fastidiado ter que sentarse aquí e conterse a hora de dicir que os pais do grupo teñen que ter cuidado, non vai ser que lles pase como aos pais de Rianxo asados aos que acaban de levar á Fiscalía de Menores por protestar por unha educación para os seus fillos. Hoy es un tercero, mañana podría ser un sexto o cualquier otra aula. Lo más grave es que a pesar de los continuos avisos de la comunidad educativa, por distintos medios, la Xunta de Galicia, a través de la Consejería de Educación, no ha dado todavía una solución y desde nuestro grupo buscaremos esa solución buscando todos los caminos posibles. Si permanecemos todos unidos, a comunidade educativa, os pais, as nais, a AMPA, o resto da xente que acompañades, familiares, veciños, a Corporación Municipal, que dende logo creo que neste caso dou totalmente mostra de estar unida, creo que imos a conseguir que ao colexio o grupo a súa reivindicación se nos teña en conta. Dentro do Bloque Nacionalista Galego apoiamos as reivindicaciones de nais, pais e profesorado e imos seguir traballando nas instituciones e tamén nas rúas por unha educación pública de calidade que teña os recursos que precisa. Moitas gracias. Pola súa banda, dende a AMPA anunciaron que seguirán coas súas movilizacións ata ter resposta da Xunta, posto que ata o momento non recibiron ningunha contestación aos seus escritos.